Hoxe estamos en Café Sabora, unha empresa familiar que se dedica á comercialización e tostado de café de xeito totalmente artesanal e que etiqueta en galego como sinal de identidade de un produto elaborado en Galicia de altísima calidade. Empezou sobre o 1970, máis ou menos 70, en Ourense. Despois, no 75, meu pai veio por aquí para Santiago. Estuveron en Sar ali tamén con unha marca de café, 7 ou 8 anos. E no 90, bueno, fai 40 anos, empezou con esta marca con Sabora, aquí xa non montou todo. Ven un pouco de, se dicía antes, de ser de Ourense, a fronteira, que era por onde entraba todo o contrabando de café, e desde aí distribuíase para España. Entonces había que ter un tostadero, digamos, como de tapadera, para poder importar, para despois poder distribuir. E de aí. O meu mercado non é o que era, foi mellor do que é, agora está máis, diría, máis por diñeiro todo, o sea, os bares montanos con que me das, a cerveza montalle a terraza, regalalle non sei que, o café dalle a máquina, dalle... Entón a xente busca máis o diñeiro que o produto, que é un error. Como o diñeiro había que buscarlo no banco, que é máis barato, non te obligan a vender o que lle dá a gana a eles, e vendes todo o que che dá a gana. De outra forma, subvencionanche 10, 20.000 euros, pero vendenche sobre precio e o que lle quere. Normalmente sobre 500, 600 kilos, e despois comercialízase ao día, é o que se ven vendendo máis ou menos, un día máis, outros, lógicamente, todos os días non son iguales. Despois, o que son pedidos para alimentación ou para enviar fora, se fan sobre pedido. Fan un pedido hoxe, elabórase e mándaselle mañá. O sea, os 2 días tenen na tienda ou na casa, non? Nos facemos artesanal, a maioría da xente é industrial, pois xa che digo, veñen grandes sacos, botan todo xunto e sacan todo, unha, outra. Entón, nos dedicámonos máis ao artesanal, ao produto máis bo e con un tempo produto máis artesanal, non industrial, digamos. Incluso o que vai moído da cousa desto, a xente sorpréndese cando abre a caixa e hostia, que aroma, que non sei que, pero que a mellor chega hoxe e moeron ayer, onte, o sea que foi dun día para outro, non é... O noso, en el fondo, é a nosa imagen de venta. Non só podemos competir con eso, non podemos competir ni con diñeiro, ni con máquinas, ni con ofertas, ni con produtos baratos, tú con produtos bo. Sobre todo ven de Colombia, a maioría, Colombia, Honduras, Salvador, México, Guatemala tamén, Uganda, Etiopía. Etiopía tamén ten un café moi bo, que é o origen do café, Etiopía, vamos. Tamén se tosta por separado. O sea, tú tostas distintas procedencias, arábicas, robustas, e depois faz a mezcla, a mistura, como o blend, que tamén se chama... Entón, por exemplo, o blend noso é arábica base, sobre todo 90%, e o industrial, digamos, é robusta ou Brasil 80-90%. Teñe máis cafeína, máis corpo, quizá, e o arábica ten a mitad de cafeína, a mitad, é máis suave, podes tomar máis café arábica que robusta. O sea, de feito, por exemplo, en Colombia o café chamase un tinto, entón a xente me dá un tinto, e un tinto é un cafeliño ali moi suave. Brasil xa ten robusta, arábica, pois xa ten zona de Colombia, Guatemala, as zonas volcánicas e de grandes alturas teñen só arábica. Son esos que están de 3.000 para arriba, 4.000, 5.000 metros, solen estar a sombra tamén, son de altura e de sombra. Solen ter bananos e cosas que lle fan sombra, e os robustas son a nivel do mar case. Teñen máis resistencia ás plagas, sufre menos e a produción é máis grande, pero a calidade é menor tamén. O robusta en España é o 80% casi, 75-80% de compra. Eso indica que o café que se vende normalmente é robusta. As arábicas
son máis caras, ten outro tratamento, a xente tampouco está acostumbrada. Isto é máis que nada é coñecemento do produto, porque ao final a xente que dice, non, me gusta moi cargado, moi negro, outro que dice, a min con torrefato, dice, o torrefato é cancerígeno e non é café, é queimar café con azúcar. O café nunca pode ser. E a mitad de España, sobre todo a parte sur, usan moitísimo torrefato todavía. Cando debería estar prohibido, pois digo, é cancerígeno. Cando o café xa está tostado, botanlle azúcar hasta que se queima o azúcar. Ese é un proceso novo, debe ter xa 5 ou 6 anos, que o sacaron en Suiza, despois comprou a patente en Canadá, e o só o fan en Canadá. Entón, todos os cafés que se queran facer nese proceso ten que ir a Canadá, o cual encarece moitísimo máis. Pero certifica 100% que o proceso é de verdad. E o agua o que ten é que está libre de todos os químicos, ningún, non ten químico nada, enfriando e quentando a auga. O sea, como quentando o café e enfriando para ir quitándolle a cafeína. Natural 100%, o sea, non ten... Pois temos, por exemplo, o que máis se vende que é arábica, un blend arábica, para hostelería o que máis. Depois temos unha mezcla máis tipo, dicíache antes, portuguesa e italiana, que sería o negro selección, que ten máis robusta e Brasil, que son os... Depois teríamos os descafeinados, o ecolóxico tamén 100% arábicas, porque nós traballamos o 100%, que tamén é outra. Tú cando collas un café descafeinado, cualquiera, si pon 100% arábico, pero se pon solo arábica, porque o etiquetado en España tamén é un cachondeo. Porque tamén outra, o café tiña que poñer como todo, café Colombia, café Vietnam, porque como café arábica. Hai moito tipo, o sea, pero o etiquetado permíteo. O que che dicía, tiramos máis hora o ecolóxico, tanto o café como o descafeinado a auga, porque o mercado é o que máis demanda ao fin e ao cabo, ainda que é moitísimo máis caro que o outro, pero a xente acostúmbrase e prefere. É moi difícil, porque son todos moi... Eu traballo moito co Colombia, porque Colombia para min é, como che diría, que no viño sería como Rioja. Sempre ten unha calidad aí, sempre. E os outros poden ser bo, malo, e despois tamén como o viño, inda que se poda facer 100%, a blend ou a mistura é boa porque un dalle un corpo, outro dalle acidez, outro dalle sabor a chocolate. Os viños tampouco son 100% todos, o sea, sempre xoga un pouco porque cada café ten unha cualidade, non son todos iguales. Nos en Galicia fomos os primeiros que apostamos por ecolóxico. Depois hai dos máis, pero en principio fomos os únicos. Que non se ve, pois mira, vendías un saco ao mes. Son 60 kilos e che quedan 50 kilos. E cada vez é máis, aumentou unha barbaridade, pero non se chega ni... O que antes era ahora son 15. O que antes era... A hostelería tamén xa está tirando máis ao orgánico, os clientes particulares tamén están tirando máis ao ecolóxico, vamos. Nos, sobre todo, Galicia, a base é Santiago, pero despois véndese en Andalucía, Mallorca, onde se piden, Cádiz, Málaga, Madrid, Barcelona. Eu penso que é mellor ampliar o mercado, buscar que a xente siga entrar máis por internet, porque ao final non che queda outro, porque o mercado entra por aí, e xente que ten de 30 para baixo, nadie vai a tienda casi. Non saca móvil, compre, non... E é un mercado tamén que está aumentando moito, porque tamén está aumentando moito o consumo da xente xoven. Dos 24 aos 34 hai un tirón de hora co café, vamos. Incluso Inglaterra, que nunca foi de té, e ora hai un aumento de xente xoven brutal. China, que está a tirarse en barrena, que é o que fai que o mercado este máis caro, porque de repente métense millóns de consumidores, entón sube unha barbaridade o café. Pasou con Vietnam, que a produción empezaría nos 80, 90 casi. E ora é o que máis produce do mundo. Café robusta, arábicas tamén, pero cantidad, o sea, porque tamén o producir cantidad manejas o mercado. Eles cerran o grifo, sube baixo o café. Así de claro. Eso foi, pois, cando hubo un cambio de imaxen, cando se cambiou para a bolsa esta, foi un cambio de imaxen,
E falando cos diseñadores e con todo isto foi como cando se decidiu apostar por facelo en galego. E ao principio a xente non chocáballe, que dicía, pois sale así como moi de persiana, moi de non sei que, pero eu penso que no mercado debe ser das bolsas máis bonitas que hai, de café, vamos, o sea, blancas, limpias, así, non... Para todos os lados van sempre en galego, non é? Todos os que traballamos nos falamos galego, entón tampouco tenía... Dame el café eso, dame la... non sei... Ao final, os clientes tamén por teléfono, todos falan... Aquí, eu penso que falamos bastante galego, non sei o que di a estadística, pero na calle, sí, nós en Santiago, desenvolvémonos en gallego casi todos. Eu penso que sí, porque nós tamén non traballamos o que é o gran supermercado, as grandes áreas, Eroski, Alcampo, nós traballamos as tiendas ecológicas, tiendas de cercanía, tiendas pequenas, digamos. E nesas tiendas, sobre todo en Galicia, a maioría de xente é moi galeguista. Entonces, incluso aprecian que este en galego. Eu penso que sí, porque, che digo, eu penso que axuda moito a vender. Sabes onde é un produto, non sei, dá outro, tú ver unha etiqueta e ver que falan no idioma de origen, che dá como outra, non é como pon turista, e xo traduce, vamos. Eu, o único que lle diría que o probaran. Pois eu teño o cliente máis antigo de Santiago, que é Alimentación Vitoria, semana, esta que é unha das máis grandes de aquí. E desde o principio está con nós. E a dueña, que xa non está, ao cliente lle dicía, non o probes, porque se o probes repites. Non o probes, lle dicía. Entón, o mellor é probalo. Pois nós moitos clientes que veñen aquí á porta son xente que o tomou nun bar e depois non o encontran nun supermercado. Incluso para os xóvenes e para os maiores, porque a xente maior tamén cada vez está buscando calidad. Se dicía antes por o descafeinado, a xente maior é que máis descafeinado consume. Entonces, prefere que coller calidad que non calidad. Non en descafeinado é tamén un produto que se vende moito, pero penso porque para a xente de máis de 60 anos lle dicen que tomen sin cafeína, non é que... Eu non creo que sea tan, pero bueno, cada un. Teño un amigo que vende en Miami, que lle mando café para ali, pero xa ves, ingleses, americanos ou cubanos os consumidores, e vai en gallego, e nadie dice nada, e todo lle encanta, dicen, hasta pensan que é de aquí. Eu penso que é un plus de venta etiquetar en galego.